As terras do municipio de Vilariño de Conso están situadas na parte oriental das serras de Manzaneda, Queixa e os montes do Invernadeiro na provincia de Ourense. O relevo é moi irregular, con dúas partes moi diferenciadas, vales estreitos con alturas non superiores aos 600 metros, onde se asenta preferentemente a poboación, e terras altas, con cotas ás veces superiores aos 1500 metros, como o Pico das Rozas, que alcanza os 1604. Os rebaños de ovellas e cabuxas seguen a constituir como antaño o principal soporte económico da bisbarra. Co gando vai un pastor e máis o costeiro, señor que posee parte do rebaño e que o acompaña tantos días como reses ten. No verán, pastor e gando suben ata a serra. Aínda hoxe, camiños de lousas, pozos comunais e fornos de leña séguense a empregar de xeito colectivo. Outro vestixio destas prácticas comunais existentes noutro tempo son as adegas escavadas na rocha. Con madeira de bidueiro e pel de ovella vanse facer os bombos que xunto coas gadañas, sachos e cornas son os encargados de representar o principal papel desta festa, marcar o ritmo o que danza o boteiro, máscara do entroido desta bisbarra. O domingo do entroido, chamado aquí o Domingo Gordo, os fulións, conxuntos de boteiros e tocantes de cada pobo, seguindo a antiga tradición de visitar as outras parroquias do concello, xúntanse en Vilariño, despois de que dende a mañá percorresen a pé o camiño que os separa dos seus povos, xa batendo no bombo e danzando e saltando o seu ritmo. Unha vez rematado o xantar, os fulións encamíñanse de novo cara a praza e ali acontecerá o momento cume do entroido, o desafío entre os diferentes toques de bombo de todos eles. Cada grupo tenta facer que o seu ritmo prevaleza sobre os outros, ata que ten que ser tocado polo resto dos grupos.
A forza do son, o ímpetu e o frenesí chegan a ser tales que toda a praza parece entrar nunha sorte de trance ou climas colectivo. As peles dos bombos ensanguentadas son boa mostra disto. A recitación de coplas con alusións aos problemas que afectan a bisbarra marcará o inicio da retirada de cada furión cara ao seu pobo. Xa a tardiña e de novo a pé volverán a recorrer o mesmo camiño da mañá.